Trasmiras merece políticas novas. Animeime a formar parte da candidatura do BNG Trasmiras, porque é a mellor opción de cambio. E decidín unirme a esta candidatura do BNG porque somos capaces de levar a cabo os grandes proxectos que este concello necesita. Preséntome con este partido porque sei que todos podemos axudar a mellorar. Tomei a decisión de formar parte da candidatura do BNG por varias razóns. A máis evidente é que este concello considero que necesita e precisa dunha regeneración urxente. Decidín unirme á candidatura do BNG porque merecemos un concello mellor, con máis oportunidades. Unirme a esta candidatura do BNG porque necesitamos unha nova luz neste concello. Decidí sumarme outra vez máis a este equipo, porque é o único que ten as ideas claras e lógicas con respecto ao noso concello. Tomei a decisión de formar parte da candidatura do BNG Trasmiras porque creo que este concello pode ser mellor e ter os mellores servizos para a ciudadanía. Preséntome como candidata por o BNG de Trasmiras para liderar, xunto con este equipo maravilloso de mulleres e homes valentes, o cambio real e definitivo para o noso concello. Xa estamos fartos de tanto xixí que nunca chega nada.